cintura. Cuando baila hasta los dioses la quieren ver. Ya no perderé más tiempo, me acercaré. Yo solo la miré, me gustó, me pegué y la invité y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Yo solo la miré, me gustó, me pegué y la invité y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Permíteme bailar contigo esta pieza que entre todas las mujeres se resalta tú. Me encanta tu firmeza y te mueves con destreza. Muévete, muévete, muévete. Muy rica la tira, está llena de vida. Sube las dos manos, dale para arriba donde están las solteras y la que no está bien. Sin miedo, muévete, muévete, muévete. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Baila conmigo. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Es imposible atrasar las horas, cada segundo contigo es un sueño. Quisiera ser tu confidente. ¿Por qué no te atreves si no somos ahora? No te pongas tímida, que estamos tú y yo a solas. Yo solo la miré, me gustó, quita y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Que ya se ve, me trae loco su figura. Y ese trajecito corto le queda bien, combinado con su lipstick color café, que bien se ve. En un viejo barrio de estira y pegarena vi aquellos tan brujos que hay en Granada. Vivía una mocita de cara morena, de pelo azabache y de bronceada, y un palio de flores que era su ventana para todos los mocitos que iban a rondar.
Lucía, que maravilla escoitarte. Pero Muchas gracias. como arrancaches este primeiro programa, eh? Muchísimas gracias. Como te sintes neste momento? Uf. Tranquila, estamos aquí contigo todos. Es que estoy súper nerviosa y... Normal, es normal. Y también es emoción contenida porque, bueno, este paso doble me recuerda a una persona muy especial para mí y se lo he dedicado y es que... Que persoa é? Que persoa é? Mi abuela, en paz descanse. Pois así cantaches de bonito. Así cantaches de bonito, Lucía. De verdade. De verdad que sí. Lucía, este ano vas a arrancar temporada con Orquestra Capitol. Sí, para la temporada 2026, pues estoy súper contenta porque, mira, me salió todo. Por fin puedo pisar la verbena gallega de la mano de una de las grandes, como no, y agradecer a Miguel por confiar en mí y agradeceros a vosotros por darme esta oportunidad porque para mí ha llegado en el momento exacto y me ha devuelto las ganas pues de todo porque estaba un poco... Qué Así bonito, que muchas Lucía. gracias. Lucía, sempre dicimos na Liga e é algo que recollo de cada xurado que o importante é chegar aquí e cantar con sentir, que é o que, como arranquei eu esta 7ª edición, dicindo que aquí o importante na Liga é sentir. E ti hoxe o que fixeches aquí foi sentir e a cara do xurado estaba dicindo, mira Roy, que cara ten, que xa non sabe onde meterse. Como estás, Roy? Lucía, benvida, obviamente o Bierzo é un lugar que somos irmáns, primos irmáns, no que os grupos galegos temos ido tanto e vos vides tanto aquí a traer tamén grandes embutidos, por outro lado. É decir que a cuestión técnica notasese moitísimas tablas, notasese unha firmeza sabendo que hai nervios, pero soubechelos controlar de sobra. Sabemos de todos os concursantes, sabemos que estes primeiros temas son seleccionados por eles, entonces veñen con eles preparados, pero obviamente os nervos sempre poden xogar unha mala pasada, co cual decir que é un gran comezo que esperamos verte en outros rexistros, obviamente, pero eso chegará máis adiante. Un 9 esta noite. Muchísimas 9 gracias. puntos para Lucía, parabéns, Lucía. Imos para o lado comedido. Iago Pico que mira desafiante a Roy, chaval, que pasa? Vouche dar a nota xa de primeira, vouche dar un 7 esta noite. 7 puntos. Independientemente da nota, que van a ir correlativas as actuacións, non é que en plan que vai a dar un 6, un 10, non, vai a ir correlativo. Pero quero dicir o importante para min que foi a túa actuación. Eu estaba nas calles de Granada e estaba como nunha película dos anos 70 e ti eras a protagonista que estaba interpretando esa escena. Veso moitas horas de voo, moito talento e o máis importante, e non o podes perder, a ilusión pola música. Gracias. Muchas gracias. Carolina. Pois Lucía, igual que os plans non salen como un se plantexa normalmente na vida, pois tamén as estrategias a veces hai que rompelas porque algo fai que se rompan. Neste caso, eu quería ser conservadora para ver a vosa evolución, pero cando hai un comezo rompedor, hai un comezo rompedor. Por lo tanto, non che vou a dar un 10 porque quero darcho no estilo que non sexa un guante para ti, vale? Pero tes un 9 esta noite, enhoraboa. Muchísimas 9 gracias. puntazos de Carolina e Antón Reixa. Ben, Lucía, muchísimas gracias pola tua interpretación, moi ben, un saber estar no escenario magnífico, tes un grande camiño por diante. Bueno, aquí na Liga xa saben que o día que explicaron o paso doble, eu non fun a clase ese día, había folga, non fun, pero admiro moito as cousas que eu non sei facer e eu non sabería cantar un paso doble, tío, cantaches, vamos, por arriba, por abaixo, por todos os lados. Vouche poñer unhos deberes. Tires do Bierzo. No Bierzo fálase galego. Sabes ben que se fala galego. Ven algún día, cántanos algo en galego ou dinos cousas en galego. Moitas grazas, Lucía. A ti, muchas gracias. 7. Un 7. 7 puntos de Antón Reixa, 32 puntazos, Lucía, parabéns. Noraboa, e a ver o padriño como te veu esta primeira noite da 7ª edición da Liga. Eu interésame máis como vistedes vos, porque eu creo que non vos dixen mentira, non? Ninguna. Chegou, saleu, fixo espectacular, é un estilo que lle vai á perfección, pero xa vos dixen que non é o único que lles vai. Tranquilo, Antón, que xa verás como che vai cantar noutras cousas e vas quedar impresionado igual. De verdade que é unha tremenda artista, ídelo ver. E, por outra parte, Sí. Diego... Sí, que lle pasa a Dixécheme a mí Diego? se cambiaron a estrategia, Diego non cambiou nada. O sea, el sí que chega aquí, o primeiro día xa o primeiro que fai é protestar polo xurado. Pero... Bueno, cada un sigue na súa línea, eu que sei, hai xente máis testaruda que a outra.
Pero máis unha cousa é tozuda. ser testarudo, outra cousa é ser ignorante, porque iso xa o ano pasado quedou sin candidatos na final, e agora que pensa, levar o mismo rumbo este ano? Eu non penso nada, A ver, Diego, Pois vaite poñendo as Diego, pilas. Eu por o que che alusións terás que responderlle algo. Eu o que digo é, con todo respeto, a puntuación que lle deron é moi baixa. Merece esta actuación, para que o sepades, aínda que non este en Olympus, non me importa. Esta actuación non baixa dun 9, para que o sepades. Aí vos queda xurado, aquí hai opinións para todos os gustos. Parabéns, Lucía, porque emocionaches a todo o mundo. Así que a seguir disfrutando. Muchas Forte aplauso gracias. para Lucía. A ver, atentos agora que antes de coñecer o terceiro concursante desta 7ª edición da Liga, hoxe está con nós unha persoa moi especial que tiña que estar neste arranque da 7ª edición, que é nada máis e nada menos que o gañador da 6ª edición da Liga. Ángel Mosquera! Ai, Ángel. Como estás? Pois moi ben, moi ben. Que alegría verte de novo. Eu estou contentísimo, de verdad, grazas por contar comigo para estar aquí neste inicio de edición. Bueno, pues con moitísimas ganas, moitísima emoción. Isto é verdad que como casa, pero penso que estou tan nervioso como estaba o primeiro día da miña edición. Sí. Iso te iba a preguntar, que pasa ao volver á Liga despois de estar con eses nervios que pasaches na 6ª edición? Remóvese todo, non? Remóvese todo, todísimo. Claro, empezan os recordos, empezan, pois, ali pasou non sei que, ali fixemos aquela tontería, sí. Ángel, imos dicir algo aos espectadores porque o premio da 6ª edición da Liga era gravar un single co grandísimo Iago Pico, que iso é unha fortuna, unha honra, un soño. Total. É o que foi. E atención, porque xa adiantamos, Ángel, que nesta 7ª edición o premio volverase a repetir, porque as cousas que funcionan ben cúmprense, repítense, volverán a gravar o gañador ou a gañadora da 7ª edición da Liga un single producido por Iago Pico. E hoxe aquí imos traer algo especial, Ángel, porque hoxe que nos vas presentar aquí nesta 7ª edición da Liga. Pois precisamente que mellor lugar para presentar pois o que creamos tanto Iago como eu xuntos, bueno, pois aquí na casa. Vas a estrear ese Imos single, estrear ese aquí. premio da Liga da 6ª edición da que estuveches participando, valo estrear aquí en primicia. Non sei como foi a creación do tema xunto con Iago, como te sentiches, como foi esa experiencia? Pois bueno, empezamos, penso que estaremos de acordo os dous, empezamos cunha idea e rematamos noutra completamente diferente. Penso que era a primeira vez que o fixera, bueno, penso que é o normal, non? Que empezas cunha idea e despois non sei, empezas a encontrar outro camiño, síguelo, parece que... Bueno, Iago é moito diso, non? De ter unha idea e logo ir buscando novos camiños, non, Iago? Sempre. E o rollo é non quedarse nunca no sitio e sempre avanzar. Pois se non pasanche pola dereita, xa sabes. Aí está. Bueno, tes unha sorpresa engadida esta noite. Correcto. Que pasa co single desta noite? Pois que, ademais, bueno, pois falamos, parece unos moi boa idea contar cos que foron os meus compañeiros de edición e hoxe pois están aquí con nós. Todos, donde? Que entren, Están por aquí. favor, que entren os Compañeiro. concursantes. Nerea, Iván, Lucía, Jesús, Aroa. Moi boas noites a todos. Por favor, a ver, faltan algúns que non puideron estar, pero Jordanis e Kelly, mandamos un bico desde aquí que non puideron estar hoxe con nós, pero, bueno, como foi a experiencia? Jesús, boas noites. Boas noites. Xa te vexo ao lado de Lucía, moi ben, por qué? O que pasa na Liga, pois vemos que perdura no tempo. A Liga métese na pel, señores e señores. Sí, ¿no? Jesús, como Sí, estás? eu xa traía as respostas preparadas. Ai, cales eran? Non sei, ti pregunta, eu respondo. No, o problema é que eu pregunto e ti vas por outros lados, verdad, como somos, Hai que... Como foi? Tes que vir a participar no meu premio da Liga. Genial, o sea, que creo que ninguno lo esperábamos. Nos dera a oportunidade, bueno, como decía Jordanis moitas veces aquí, el discurso que decía, estoy agradecido que me diera esta oportunidad, ya sabes. Temos a Jordanis tamén, gracias por terlo aquí. Moi ben, Jesús, moi ben. É que me deixou votando, xa estamos preparándole atrás. Nada, pero sí, é que, o sea, é genial. Non nos lo esperábamos e que nos dera a oportunidade de participar con él e de vivir isto de cerca con él e que nos dera a oportunidade de entrar no estudio de Iago e ver como traballa e o profesional que é. Para min foi un regalo. Sí, un regalo. Nere, como estás?
Faltame soltar o ¡Ai, la Virgen! Veña! Estaba esperando, a nosa becerriña de taboada. Estaba aí por atrás que tiña, pero tiña que... Bueno, este tedes que preparar moi ben a actuación que imos estrear aquí en primicia, así que disfrutade este tempo xuntos de novo deste reencontro, grazas, e vémonos nun anaquiño, vale? Forte aplauso para esta maravilla, concursante da sexta edición da Liga e Ángel como gañador da Liga. Nos continuamos, porque imos coñecer o seguinte concursante desta sétima edición. Amantes de Estrella Galicia, puxémosvolo a Webox. Webox, o novo formato de Estrella Galicia, que mola un Webox. Tira, inclina e coróate desde o sofá. Goza dunha experiencia redonda na casa en webox.es. Queremos ver como creces. E aínda que o teu banco lle teñas cariño, pensas: vou para a banca que me dan 500 euros pola nómina. Cariño. Se no teu banco non pasa, pasa do teu banco. A banca, a mellor, abanca.com. En Galicia estamos a construir o futuro da vivenda, desenvolvendo a Galicia calidade do presente e do futuro. Hoxe estánse a construir 3.000 vivendas públicas para acadar o reto de duplicar o parque público e mellorar o acceso á vivenda de miles de galegos e galegas. Unha vivenda pública feita para Galicia. Xunta de Galicia. Manda carallo. Tanto tempo pensando que todo de fora era o mellor e agora son os de fora os que pensan que somos os mellores. Flipan con nós. Modelos, actores, todo Hollywood está aquí. Está pasando. Linda, Naomi, Eugenia. Richard en Bastiagueiro, que non é de aquí, pero casou aquí. O David en Corrubedo. David? O célebre arquitecto. E este, que din que ten unha Superman, dis que ven mercar vacas. Por certo, eu vexo llamán normaliña de todo. Cal credes que será a nosa receita? A peña, somos xente brava. A nosa forma de vida. O mar. O papeo. Ese, o fillo do Toño, modelo, influencer e tes que ver como sacha o rapaz. Galego, galego. O magnetismo do Monte Pindo. A maxia do fin do mundo. Fisterra. Leva a contraria. Ninguén leva a contraria como a nós. Dilla un galego que non. Vas ver como se revelan as forzas cósmicas. Que facemos nós cando alguén di que non quere máis? Votamos de máis. E se non lle apetece outra? Caille penúltima. Que nos preguntan? Non contestamos. Se contestamos, preguntamos. Sempre foi así. Dende o Pleistoceno. Como son as costas? Mais ben retas, non?